Boas noites, benvidos a Debate nun novo decorado que será dende onde a Televisión Pública de Galicia emitirá os programas especiais da campaña electoral. Unha campaña a que nos adiantamos en 3 días para falar de asuntos cruciais para Galicia. A cita coas urnas do 9 de marzo enmarcada por dous feitos singulares para Galicia. Por unha banda son as primeiras eleccións xerais en moito tempo nas que no goberno da Xunta está gobernando, valga a redundancia, unha coalición entre socialistas e nacionalistas despois de 16 anos de poder do Partido Popular. Por outra banda, todo indica que ningún partido acadará a maioría absoluta, así que dos necesarios pactos de goberno será de onde Galicia poda sacar un poder específico. Son asuntos claves desta convocatoria electoral dos que imos falar con Antón Louro, coordenador dos deputados socialistas galegos no Congreso. Boas noites. Hola, boas noites. Alfonso Rueda, secretario xeral do Partido Popular de Galicia. Boas noites. Hola, boas noites, que tal? E Anxo Quintana, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Boas noites. Hola, boas noites. Comezamos, se lles parece, falando de que pode sacar Galicia destas eleccións, que papel poden xogar estas eleccións para Galicia. Haxa ou non haxa cambio de goberno, en que se pode diferenciar esta convocatoria electoral doutras anteriores para o noso país? Bueno, esta é unha convocatoria electoral como outra máis, pero posiblemente nos xoguemos algo máis. É unha convocatoria electoral donde, en primeiro lugar, vamos a decidir quen preside o goberno de España, se o preside José Luís Rodríguez Zapatero ou se o preside Mariano Rajoy. Se o preside José Luís Rodríguez Zapatero, pois temos, eu creo que, moita fortuna para Galicia, porque dende que Zapatero goberna España, en Galicia puxose en marcha un proceso modernizador dos nosos equipamentos e das nosas infraestructuras que non ten precedentes. E dende que goberna Zapatero España, en Galicia hai un ritmo de inversión que permite que todas as actuacións de carácter estratégico para o noso país estean en marcha. Por lo tanto, que goberne Rajoy, que en 8 anos de goberno, con José María Aznar, non tomou unha sola iniciativa de calado e de interés estratégico para Galicia, a que goberne Zapatero, para o noso país hai unha gran diferencia. Alfonso Rueda, por exemplo. Si, eu creo, pois, de verdade, fortunas como esas, moi poucas eu lle desexo aos galegos. Señor Louro, a min faime gracia que falen do ritmo modernizador, do ritmo inversor. Eu teño aquí unha moción aprobada polo Congreso dos Diputados, do cal foi vostede impulsor do Partido Socialista, onde establecía os prazos das infraestructuras de Galicia. O que eu podo decir é que son varios, son algo así como 15, ninguna está cumplida. Home, se iso é, xa digo, do ano 2004, e vostede foi Celso Delgado por parte do Partido Popular, vostede foi por parte do Partido Socialista que impulsou este acordo, xa gobernaban vostedes, e xa lle digo que non, absolutamente ningún prazo cumprido, algúns deles ademais incumplidos de xeito escandaloso, de que nin se está, nin se lles espera. Entonces, eu creo que o que nos xogamos é empezar a ser serios a con Galicia e que hace un compromiso e intentar recuperar nestes 4 anos, facer o traballo que toca nestes 4 anos con Mariano Rajoy e facer os 4 anos de traballo perdido con Rodríguez Zapatero, que, dende logo, Galicia de ningún xeito foi prioritaria para este goberno socialista. Eso é o que se xoga a Galicia, recuperar o tempo perdido e dar un pulo importante con Mariano Rajoy, e por iso é moi importante o resultado. Ben, eu primeiro que teño que agradecer á Televisión Galega o convite que nos fai para estar aquí. Creo que os debates son consustanciais á democracia e son fundamentais nas campañas electorais. Hai unha semana xa, os líderes das 3 forzas políticas, o señor Feijóo, o señor Touriño e máis eu, recibimos un convite para estar hoxe aquí, e con elo a min dame a oportunidade de estar cumprindo por outra parte unha norma, non? Eu creo que os debates hai que vir sin condicións, sin disculpas, porque creo que é un compromiso ético, un compromiso democrático, un compromiso cos cidadáns, e, polo tanto, eu agradezo á Televisión Galega a oportunidade que nos dá de ter este encontro, que espero que sexa clarificador para todos e para todas. Eu creo que Galiza xógase moito, non? Xógase moito porque nestas eleccións, fundamentalmente, os galegos e as galegas o que teñen é a oportunidade de que Galiza decida en Madrid. Evidentemente vai ser un panorama sin maiorías absolutas. Eu creo que os galegos teñen visto con envexa, como noutras ocasións, vascos e cataláns, a través de forzas políticas propias, foron capaces de determinar a política de Estado, e creo que nesta ocasión toca a Galiza. Esta é a oportunidade de Galiza, e eu espero que é unha oportunidade que aproveitemos. Nós, dentro do BNG, plantexámoslle a posibilidade
dun contrato de cidadanía a todos os cidadáns galegos, que lle den o apoio ao BNG para que o BNG sexa decisivo en Madrid e para que con elo Galiza sexa respetada, e nós, a cambio dese apoio, comprometémonos a que a nosa acción política en Galiza sirva para que Galiza conte, para que Galiza sexa protagonista e para que os cidadáns galegos teñan máis posibilidades de benestar. Os deputados que saian destas eleccións, os deputados galegos, creen vostedes que van a actuar en clave de partido ou en clave de país, en Madrid? É dicir, os diputados o que teñen que actuar é en clave de proxecto político que ao longo desta campaña electoral vamos a presentar aos ciudadanos. Cada quen ten un proxecto político para España, un proxecto político para Galicia, e o que temos que actuar ao longo dos próximos 4 anos é de acordo con ese proxecto político. Eu diría que Galicia, dende fai 4 anos, ten unha influencia decisiva en España, porque fai 4 anos teñen cambiado as cousas no proceso electoral en Galicia. O Partido Popular pasou de ter 16 diputados a ter 12 diputados. O Partido Socialista pasou de ter 6 diputados a ter 10 diputados e o Bloque Nacionalista Galego pasou de ter 3 diputados a 2 diputados. E os diputados socialistas de Galicia, xunto co presidente da Xunta de Galicia, fomos quen de influir dunha maneira importante no proceso de toma de decisións do Goberno de España. Que significa? Pero un proceso de toma de decisións, termino, que orientou hacia Galicia un volumen de recursos moi importante e que puxo en marcha ese proceso modernizador ao que eu facía referencia. Proceso que antes non existía despois de 16 anos de goberno do Partido Popular en Galicia e de 8 anos de goberno do Partido Popular en España. Preguntaba eu, que significa ter máis ou menos peso en Madrid? Pois, eu creo que está claro, capacidade de decidir para ao final o que pretende a xente que vota un partido político, que mire polos intereses dun. Eu insisto, non tuve en contestación, eu digo ao señor Loro que aquí están os prazos que ele se comprometeu a executar cando se estaba o seu goberno, e aquí están os prazos absolutamente incumplidos, e o mellor facemos un debate xa un pouco plumbio se vamos obra a obra, pero vostede verá que de todos aqueles compromisos que vostede adquiriu e que tiña que plasmar o seu partido que estaba no goberno, nada de nada. Home, mellor a que verá hai que empezar a falar desas cousas e ver o que non se cumpriu e o que hai que empezar a facer. E por outra banda, quería dicir simplemente porque o señor Quintana fixo alusión, claro que son vos os debates, non estamos completamente de acordo, e tamén lle agradecemos a Televisión de Galicia, pero quero recordar que tampouco a historia como a conta el, hai unha semana recibixe unha invitación. O señor Feijóo non está aquí porque está facendo un viaxe, e non lle dá tempo estar, se non estaría, por suposto, eso para empezar. E dos debates haberá que decir tamén que isto é unha historia que ven de algo máis alá que unha semana. O señor Ricardo Varela, compañero seu, o señor Quintana, no Consello da Xunta, pois dixo que vostede viña os debates porque teña un furor presidencial por debatir. O señor Jorquera, candidato número 1 do BNG pola provincia da Coruña, dixo que había unha dúda se vir un debate nunha data ou no que vai haber dos 3 líderes políticos dentro dunha semana, porque resulta que aquí nos temos que enterar por uns do PSOE ou por uns do Bloque, que resulta que hai uns debates que están controlados por un partido que están na Xunta e outros debates controlados por outros, o sea que o tema dos debates nin é tan pacífico, nin é tan fácil de explicar. Aquí o único que ven a debatir sempre, sin condicións, perdone que lle diga, é o Partido Popular. E se o señor Feijóo non está aquí é porque está de viaxe. O dos debates non é nada complicado. Te invitan, ves ou non ves. Hai que hai unha carta na que fai unhas semanas convidabas o señor Feijóo moito antes de que organizara a súa viaxe a Argentina e o señor Teoriño, e polo tanto, se non se está, pois non se está, non pasa nada. Eu o que digo é que sempre que se me convidou viñen. Nas eleccións municipais houve 2 debates e eu viñen os 2. O señor Feijóo primeiro non veu, despois dixo conta que fixera mal e veu o segundo, pero é igual. O importante, sobre todo e ante todo, é que os cidadáns teñen a oportunidade de falar de Galiza, e eu creo que ese é un éxito da Televisión de Galiza, nin siquiera dos que aquí estamos, centrar o debate en Galiza, porque nestas eleccións Galiza xógase moito. Vostede antes preguntaba que peso político pode ter en Galiza en Madrid. Bueno, eu penso que é unha boa pregunta, non? Unha boa pregunta porque, fíxese, un goberno é imposible que sempre o faga ben. Eu sou vicepresidente do goberno galego e algunha vez equivocarémonos, como é lógico. Creo que non hai ningún cidadán galego, ningún, que pense que en toda etapa democrática o goberno de Madrid fixo sempre ben con Galiza. Ningún. Calquera podía enumerar 10, 15, 20 veces nas que o goberno de Madrid portouse mal con Galiza, fora do PP, fora do PSOE. Bueno, eu pregunto, houve unha sola vez en toda a democracia, unha sola vez que os diputados galegos do Partido Popular ou do Partido Socialista
afearan, votaran en contra dunha acción do goberno contraria a Galiza cando goberna o seu propio partido? Nunca. Bueno, e iso demostra algo. Usted preguntaba a capacidade de negociación e de influencia, mesmo os que me acompañan en este debate falaban tamén da influencia, de influir en Madrid, de negociar en Madrid. Negociar en política, igual que en calquera outra fase da vida, só se negocia con quen ten capacidade de diálogo e se negocia con aquel o que non se lle poden dar ordes. Si non, non se negocia. Claro, en esta última legislatura, o señor Zapatero, por que negocia co BNG e non negocia cos diputados galegos do Partido Socialista, cos diputados galegos do PP? Pois por algo moi sencillo. Os diputados galegos do PP é igual o que o señor Zapatero lle hubiera proposto. Iban a decirlle que non fora o que fora. 1.000, 2.000, 5.000, 6.000 millóns, é igual. Iban a decirlle que non, porque esa é a estrategia do señor Rajoy. O señor Zapatero, por que ten que negociar cos diputados socialistas en galegos? Son do mesmo partido, ele é o seu líder, o seu xefe, dará unha orde, unha instrucción, e eles, como é lógico, pois teñen que atender a esa instrucción e a esa orde. O único que ten posibilidades en Madrid de decidir sí ou non, en función de que a Galiza se lle teña en conta ou non se lle teña en conta, é o Bloque Nacionalista Galego, porque non ten dependencia de Madrid. E esa é non só a nosa proposta, sino esa é a oportunidade que os galegos deben de aproveitar e que nós queremos que aproveite. Sí, señor Quintano, que nunca... Permítame, señor Rueda, que creo que estou no turno. En relación... Pero recordis que non hai son que me gustaría aclarar, se hai turnos preestablecidos, vos sabelo dende o principio. En relación cos debates... Agora vamos a establecer unha orde, xa que estamos nesta Antón Louro. Señora moderadora, eu digo unha cosa, eu aquí estou na miña condición de candidato ao Congreso dos Diputados. Creo que estamos en eleccións xerais e, polo tanto, correspóndelle aos candidatos a falar dos compromisos que adquiren diante dos ciudadanos. Pero no meu caso tamén, pois, de explicar o traballo feito nos pasados 4 anos. Por lo tanto, o Partido Socialista de Galicia está aquí representado por un candidato, un cabeza de lista pola provincia de Pontevedra ao Congreso dos Diputados. E o secretario xeral dos socialistas de Galicia, presidente da Xunta de Galicia, estará nun debate de carácter xeral que terá lugar en Televisión de Galicia, creo que o día 27. Por lo tanto, eu comparto un debate en este momento con dúas personas que non son candidatos, pero fago con agrado, fago con gusto, porque representan a dúas opcións políticas moi importantes en Galicia. E, polo tanto, vale e vai ben polo debate. En relación co decidir ou non decidir, a cuestión é para que valen os votos dos ciudadanos cando se apoia unha forza política. E os diputados socialistas galegos en Madrid o que facemos é que cando se aproba o salario mínimo interprofesional e se eleva aos 600 euros, votámoslo positivamente. Cando se elevan as pensións mínimas e se incrementan un 30%, votámoslo positivamente. Cando se fai o estatuto do autónomo, votámoslo positivamente. Cando se modifica calquer lei de carácter social ou cando se aproba a lei de igualdade, votámosla positivamente. E cando se vota a lei de atención ás persoas dependentes, votámosla positivamente. E participamos en todo o proceso de toma de decisións. Non estamos ali, señor Quintana, aparcados. Estamos participando dentro do Grupo Socialista, dentro do Goberno Socialista, pois aportando iniciativas, aportando propostas e condicionando o proceso de toma de decisións. A cuestión é que non se pode situar o que Galicia influya ou que Galicia non influya a que en Madrid haya un goberno con máis apoio parlamentario ou con menos apoio parlamentario. Parece que, según as palabras do señor Quintana, Galicia vai ter moita influencia se en Madrid hai un goberno moi débil. Pero en Madrid pode haber un goberno moi forte, pode haber un goberno de maioría absoluta. Por lo tanto, en calquer caso e condición, o que ten que haber é un proxecto político. Un proxecto político que defender, un proxecto político que desarrollar e un proxecto político que proyectar. E ese proxecto, hoxe por hoxe, que dá resposta á dimensión social e que dá resposta á cohesión territorial, hoxe máis que nunca en Galicia, é o proxecto do Partido Socialista, é o proxecto que en Galicia lidera Emilio Pérez Touriño en plena sintonía co presidente do Goberno de España, José Luís Rodríguez Zapatero. Non sei se Alfonso Rueda ten algo máis que engadir a este asunto, porque, se lles parece, imos moi rápido. Por rematar o tema dos debates, que eu penso que a xente creerá que este debate sirva para escoitar propostas, non para... Pero eu simplemente decirle, señor Louro, home, digalle ao seu partido que lle informe. Eu estuve aquí,
antes de empezar a campaña das municipais, e estivo o señor Quintana tamén, que non me deixara mentir, e estuvo o señor Ricardo Varela, que dixo que non había ningún candidato do Partido Socialista porque ainda non empezara a campaña. Ahora resulta que está vostede como candidato porque ainda non empezou a campaña, pero ten que falar como candidato. Home, dígalles un partido que ya claros criterios, ou se cambiou dunha campaña a outro que non o diga, porque entonces unha de dúas, ou mentiu o señor Ricardo Varela ou cambiou de criterio vostede. Pero mire, en todo caso, se digo que eso non, por aclarar un pouco os temas, non? Por decirlle que ou digan unha cousa ou digan outra. Señor Quintana, mire, vostede di que con quen va a negociar se non co BNG, que nunca va a negociar co Partido Popular. Eu lle podo asegurar unha cousa, co Partido Popular de logo é que xa non intentan. Foron a falar con vostedes pero voulle decir, mire, pero non lle intentan, mire, que eu quero recordarlle porque é un tema do que haberá que falar moito, porque vostede ainda non explicou ninguna vantaxe. Todos soubemos que ao final o BNG foi quen salvou a ministra de Fomento, a doña Manuela Álvarez, na reprobación que lleva a facer o Congreso de Deputados. Ainda non sabemos a cambio de que, porque vostede, por moito que vostede o pinta de colores, mire, as cifras cantan. Non sacaron máis que unha foto que supoño que non lle sentaría nada ben ao señor Touriño, que o señor Zapatero deu igual, porque o señor Touriño e a Galicia, a efectos do Partido Socialista, xa ten amortizada, pero que ao final non sacaron nada. E ao final, mire, claro que nunca van contar co Partido Popular, nunca lle van pedir que a ver se é capaz de facer a votación que vostedes fixeron. Eu, o mesmo papel que traía para o señor Lolo, trago para vostede. Aquí están os prazos do Plan Galicia, e que se quere vamos un están todos incumplidos. Vostedes votaron a favor da ministra que dixo que lle parecía o Plan Galicia e que lle deu igual, e que a día de hoxe ten o Plan Galicia no 75%, igual que está o Plan Galicia, que é como decir que a vostedes non lle gusta no nome, é como decir as infraestructuras básicas de Galicia para artellar Galicia interiormente e para conectarla co resto de España. Están como estaban hai 4 anos. Vostedes sancionaron e aprobaron eso hai uns meses, salvando ao final a unha ministra que merecía todo menos que se lle salvara. Foron vostedes. Por suposto, con eso nunca iban a contar co Partido Popular. En cambio, foron a falar con vostedes e aceptaron as primeras de cambio, insisto, a cambio dunha foto. É bo que todo o debate político, do meu punto de vista, baseese en propostas e en feitos, non? Entonces, bueno, no Plan Galicia eu non vou a falar porque sígueme dando medo os fantasmas, non? E falar de fantasmas non creo que sea boa na política. E o Plan de Galicia foi un plan fantasma, sin orzamentos, sin plazos, sin compromisos legais. Por lo tanto, falar do Plan Galicia a estas alturas pareceme absurdo. Sí que podo pôr unha comparación, non? Durante os gobernos do Partido Popular e do señor Aznar, a inversión en Galiza, no mellor dos casos, chegou aos 600 millóns de euros anuais. Ben, esa acción de negociación do Bloque Nacionalista Galego en Madrid, a que ora se facía mención aquí, a nosa capacidade de interlocución, a nosa capacidade de negociar, a nosa capacidade de pôr os intereses de Galicia diante de outra cousa, serviu para que nos 3 últimos orzamentos do Estado Galiza recibira máis do 8% da inversión estatal, máis de 2.000 millóns de euros. Ben, eu creo que ese sí que é un bo plan para Galicia. Ademais, nós queremos seguir sendo decisivos en Madrid porque estamos seguros de que se mantemos ese ritmo inversor durante os próximos 8 anos poderemos conxugar o déficit histórico que Galiza ten en materia de infraestructuras. E iso será posible se Galiza pode decidir, se Galiza é determinante na política estatal. Se non, o goberno de Madrid, sexa o que sexa, a súa primeira intención é que Galiza lle salga barata. E como aí que do que estábamos a falar é quen pode decidir, quen pode influir, quen pode negociar e como hai que facelo, bueno, pois poder podémoslo facer todos. E incluso a mellor hasta o podemos facer todos. Tense que cumprir unha condición, que esteamos dispostos a facer en Madrid o mesmo que decimos en Galiza. E eu fago unha proposta aquí agora para que vexamos se estamos todos dispostos a actuar en Madrid con independencia de criterio, pensando solo en Galiza. Miren, as 3 forzas políticas que aquí estamos acabamos de asinar no Parlamento galego unha proposición de lei para que o tráfico sexa transferido a Galiza. Por qué? Pois porque pensamos que é mellor que a seguridade vial, o tráfico, que provoca tantos accidentes, tantas mortes, e do que está preocupada moita xente, pois pensamos, todas as forzas políticas pensamos aquí en Galiza, que é mellor que o xestionáramos nós dende aquí, que o faríamos mellor, porque temos peculiaridades para elo. Ben, eu pregunto aquí, están dispostas o Partido Popular e o Partido Socialista de Galiza, igual que votaron a favor da transferencia aquí en Galiza, a facer o mesmo no Congreso dos Diputados? Vanse fiar do acordo do Parlamento galego ou van seguir as instruccións que lle den de Madrid? Eu creo que agora estamos en campaña electoral e é un bon momento para facer unha afirmación dese estilo, un compromiso dese estilo, porque iso é o que queren ver os cidadáns, se é que todos realmente podemos actuar con independencia de criterio
e sin contar que nos den ordes en Madrid, pois demostrémolo, fagámoslo ahora. E o tráfico é moi importante porque millora o noso autogoberno, pero ademais nos dá instrumentos para ter novos mecanismos de seguridade vial. Pois non sei se queren responder a esa cuestión pero concreta. previamente quería facer dúas consideracións. O señor Rueda acaba de enseñar un papel que é estritamente un folio, creo que non me equivoco, señor Rueda. É unha fotocopia Sí, un folio. do boletín do Congreso. Menos dun folio. Usted chama de folio, eu chamo de boletín do Congreso. Menos dun folio. É un folio, de acordo. En 16 anos de goberno de Fraga Iribarne en Galicia non se promoveu nin se impulsou ningunha das actuacións que están recollidas nese folio. E en 8 anos de goberno de José María Aznar tampouco. Tuvo que pasar en Galicia unha grave catástrofe para que nunha noite de tormenta os dirixentes do Partido Popular e co ánimo de salir dunha situación política complicada escribiran nun folio unhas cuantas actuacións. E a eso o Partido Popular chamoulle un plan. Un plan. Un plan é unha cousa máis seria, señor Rueda. Eso non é un plan. Eso é un papel para escapar dunha situación, para burlar aos ciudadanos e decirlle que querían facer o que non habían feito previamente. O que non habían feito previamente. E iso chamaronlle un plan. Un plan desas características leva moito tempo facelo. Require estudios, require soporte presupuestario, require todo eso. Pois mire unha cousa. Neste momento todas esas actuacións están recollidas no Plan Estratégico de Infraestructuras de Transporte elaborado polo Ministerio de Fomento, aprobado polo Consello de Ministros do Goberno de España e debatido no Congreso dos Diputados. Agora sí temos un plan para Galicia que se está executando. E ademais unha cousa, señor Rueda, presuposto tras presuposto, con respaldo presupuestario para que as distintas actuacións se leven adiante. E iso estáse facendo. E o Partido Popular non lle tiña por que producir disgusto de que en Galicia se estean facendo estas cousas en este momento. Que o eixo atlántico de alta velocidade este todo en fase de execución, de que a autovía do Cantábrico se estea facendo, que a línea de alta velocidade entre Ourense e Santiago tamén este toda en fase de execución, que a línea de alta velocidade entre Zamora e Lubián, que no último Consello de Ministros se contemplaron recursos suficientes para abordar as obras, que Lubián e Ourense este todo en redacción de proxectos constructivos. En definitiva, que todo ese proxecto está en marcha. Logo, o ritmo, señor Rueda, de actuacións destas características que son complexas desde o punto de vista de proxecto e de execución de proxecto, de que leven 6 meses de adianto ou 6 meses de retraso, pode preocuparlle o Partido Popular. A nós o que nos preocupe é que se fagan ben e que sean infraestructuras en condicións, non como o Partido Popular ten feito en algunha ocasión. Ben, señor Louro, é que xa sabemos a opinión que lle merece o Partido Socialista, xa ves o que a vostede tamén o Plan Galicia, se xa o dixo a ministra de Fomento, se vostede non ten nada que engadir ese respecto. Xa dixo o calificativo e con eso se retrataron todos vostedes. Pero mire, permite que diga unha cousa, non me fale do Plan de infraestructuras, do PEIT, porque levas infraestructura do Plan Galicia ano 2020. E aí están os papéis, e iso fixeron vostedes. E tamén será un folio, que insisto, isto é unha fotocopia dun acordo que vostede impulsou no Congreso dos Deputados. Ora resulta que é unha fotocopia, pois mire, en fin, hai cousas difíciles de entender. Bueno, unha fotocopia, de acordo, esta fotocopia o que dio final é que tiñan que estar rematadas as infraestructuras que vertebraban Galicia no 2010 e no 2012. O AVE, o eixo atlántico, o que nos conectaba coa meseta e todas as autovías interiores que ao final conectaban as 7 cidades de Galicia. Ese era o Plan Galicia. O pasa que, claro, cando non se quere executar, o que hai que facer é descalificalo e para eso mandaron a ministra de Fomento. Perdone que lle diga, vostede no ano 2006 decía que o eixo atlántico tiña que estar rematado, ora fala de meses, uns meses de retraso, home, de decir que está rematado o AVE do eixo atlántico no 2007 a estar como está, que está en pañales completamente, claro, vostede dirá que uns meses, eu digo que toda unha vida. A conexión coa meseta, palabras de vostede, no ano 2009 tiña que estar rematada. Home, pregunte a xente que entende un pouco deste tema como está o AVE coa meseta, e que hai sitios onde nin existe, que quere que lle diga. Do que dixo o señor Quintana, sabes o que vostede non responde ao tema de tráfico porque é un tema incómodo. Señor Quintana,
Aquí apoiamos, efectivamente, de dou e podo dicir unha cousa, o que apoia o Partido Popular de Galicia non se desminte no Partido Popular de Madrid, por moito que vostede interese decir o contrario, non é así. Ora, tamén lle digo que podía ter aproveitado vostede para amarrar ese compromiso co señor Zapatero, se tan importante era, se tan ben negociou, ora cando chegou ese acordo para apoiar, insisto, a ministra que ten o Plan Galicia no 70% sen executar, por que non amarrou eso tamén, ou eso que lle dixeron que non, e que tanta forza non tiña, e que non decían tanto como vostede presume que deciden. Eso sí que é unha proposta, eu estou de acordo en que hai que vir aquí a falar de propostas. Vostede falle gracia, pero que é así, a verdade, oiga, é que é difícil entender pos galegos que non amarre unha cousa que era tan importante cando tuvo, según di vostede, o señor Zapatero disposto a admitir calquer cousa a cambio, xa lle digo, de baixarse os pantalóns nas infraestructuras de Galicia. Yo digo así, por moi mal que lle parezca, que supoño que non lle gustará moito. Non me parece mal, supoño que será unha expresión que usted utiliza normalmente, coloquial, non o tome a mal, e que incluso práctica. Eu o que lle teño que decir é que, en fin, primeiro, que se acaba de descalificar. alégrame que usted conceda ao Bloque Nacionalista en galego pois auténtica capacidade. Claro, vostede nos está dicindo que por que non negociei co señor Zapatero versus, efectivamente, solo unha posición decisiva do BNG en Madrid vai a ser a que propicie que se millore o autogoberno en Galiza e vai a procurar que, entre outras cousas, podamos, dende aquí, ter unha policía galega propia, ca competencia sobre tráfico, como teñen en Euskadi ou en Cataluña. E iso será bo, sobre todo, para a seguridade vial no noso país. O seu propio señor Rueda o dice. Ao final, será o BNG, se negocia, e se é decisivo, quen o poderá facer. Bueno, eu espero que o Partido Popular diga o mesmo en Madrid que aquí. De momento xa non o está dicindo. Por unha razón. Aquí as tres forzas políticas reclamamos a transferencia do tráfico a través da execución do artigo 150.2 da Constitución, que dá a posibilidade que o Estado delegue nas comunidades autónomas determinadas competencias. Bueno, ao mesmo tempo que o Partido Popular dice eso aquí, o señor Rajoy o que está propondo no seu programa é a supresión do artigo 150.2 da Constitución, porque dice que eso é unha coladeira para darlle demasiadas transferencias ás comunidades autónomas. Con ese grado de coherencia actúa o Partido Popular. Por eso eu creo que é moi importante que os que se presentan diante dos galegos para pedir o seu voto asegúrenlle que van a facer exactamente o mesmo en Madrid que o que din aquí. Por outra parte, estamos a falar de inversións, de plas. Vamos a ver unha cousa. Ustedes consideran que o Partido Socialista ou o Partido Popular pode vir a Galiza, calquer representante do Partido Socialista ou do Partido Popular, e decir que Galiza non vai ser o primeiro? Por suposto que non lo van a decir, claro que sí. Van a decir que Galiza é o primeiro, claro que sí. Pero os mesmos representantes, o señor Zapatero, o señor Rajoy do Partido Popular e do Partido Socialista, que veñen aquí, cando van a Andalucía, exactamente dicen o mismo, Andalucía primeiro. E cando van a Castela e León, primeiro Castela e León. E se van a Extremadura, exactamente o mesmo. En que radica a diferencia? Que marca a diferencia? Pois aquelas comunidades que teñen forzas políticas propias, que son capaces de participar na política de Estado, para facer política de Estado, porque antes o señor Louro deu unha relación de leixes moi importantes que se aprobaron nesta legislatura. Todas contaron co apoio do BNG. O BNG está tamén ali para facer política de Estado. Política, sobre todo, progresista, a favor das maiorías sociais. Pero as comunidades como Galiza, que teñen unha forza política propia, ademais deso, poden pôr os intereses de Galiza por diante de calquera outra cousa. Por certo, sin quitarlle nada a ninguén. Galiza non precisa quitarlle nada a ninguén. Simplemente precisamos que nos deixen traballar e que nos den o que a xusticia nos corresponde. En ese sentido, como sempre se fala de chantaxe dos nacionalistas, cando se fala destas cousas, falabas agora aí de goberno minoritario, débil, non. Se o goberno máis forte que pode haber é aquel goberno que se asenta nunha maioría parlamentaria sólida, e nós queremos contribuir a esa maioría parlamentaria sólida. Pero para evitar calquer complexo de chantaxe, miren, se moitas veces Galiza o único que precisa é que a deixen traballar, que nos deixen desenvolver as nosas capacidades. Aí vai outra proposta, para que nos pronunciemos con claridade. Por que nun momento como este de nova situación económica, chamémoslle desaceleración, crisis, o que se queira, nun novo momento como este, por que non apostamos pola economía productiva? Por que non apostamos, por exemplo, polo sector naval en Galiza, que ten unha gran capacidade de internacionalización e unha gran capacidade para xerar postos de traballo?
Bueno, por que non nos comprometemos a defender e a conseguir que en Navantia e Fene se podan construir buques civis e que o sector empresarial galego do sector naval, que ten moita puxanza, moita capacidade, moita competitividade, poda facerse cargo deso e poda, polo tanto, será riqueza e emprego? Porque non evitamos todas as trabas que hai nese aspecto? É outra proposta que fai o BNG, porque iso é o que entendemos como defensa dos intereses de Galicia. Bueno, eu en relación co autogoberno de Galicia e coas competencias de tráfico e máis posibles competencias que podan ser transferidas á Comunidade Autónoma de Galicia, normalmente sempre coincide co Partido Socialista gobernando cando se fan transferencias ás comunidades autónomas, porque o Partido Socialista é o partido que cree na España das autonomías e que cree na descentralización e que cree no autogoberno dos territorios. Eu creo que en Galicia está aberto un debate e está descansando ese debate que é o da reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia. Lamentablemente, pois o Partido Popular actuou en dirección contraria. Cando o Partido Socialista, cando o presidente da Xunta e mesmamente cando o actual presidente da Xunta era líder da oposición, estaba na oposición, pois fixo por primeira vez a proposta de reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia. Non fai falta que eu recorde agora os calificativos que recibiu aquela proposta de Emilio Pérez Touriño, por parte dos líderes do BNG daquele momento e por parte dos líderes do Partido Popular daquele momento. Parecíalle unha auténtica barbaridade, parecíalle unha auténtica atrocidade abordar un proceso de reforma do Estatuto de Autonomía, que o que decía o señor Touriño non era ni máis ni menos que poñer o Estatuto de Autonomía ao día. Poñer o Estatuto de Autonomía ao día. Perfeccionar o Estado das Autonomías. Era o que decía Touriño daquela e eu cos socialistas seguimos dicindo. Necesitamos abordar a reforma do Estatuto de Autonomía e é necesario que o Partido Popular participe de ese proceso de reforma. Participe con responsabilidade. Participe con un auténtico sentido de Estado. Participe con un auténtico sentido de país, que ás veces dá a sensación de que non o teñen, de que carecen delo. Nese asunto quería eu afondar. En que medida os resultados do 9 de marzo poden xogar a favor ou en contra de que haxa unha reforma do Estatuto de Galicia na vindeira legislatura? Sí, si me permite, respondo a eso. Antes quise decirle, señor Quintana, postas a facer propostas, porque creo un pouco por seguir o ritmo do debate, ¿no? Porque quedan propostas en riba da mesa e vou a debatilas entre todos, ¿no? Eu lle fago outra proposta, xa que vostede ven aquí, e me parece moi ben, que o que espera todo o mundo, dos tres que estamos aquí, facer propostas. Por que non propón vostede Plan Galicia? Non vou dicir máis porque xa vin o que lle molestou. Xa vin o que lle molestou e que hai críticas que di que non, está claro. Eso está en marcha, Alfonso. Bueno, eso está en marcha, non reicidades que a xente está vendo as obras, que se moven as terras, está en marcha para o 2020, por que non facemos aquí a proposta? Que eso é unha realidade en construcción. Pero vamos a ver, unha realidade para o 2010 e xa vai para o 2020. Galicia foi a última pero pode rematar. Vale, ben, o Plan Galicia, que sabes o que lle molesta moito, non veo as infraestructuras de Galicia, eso lle gusta máis, que Galicia teña AVE, que Galicia teña autovías. Por que non fai vostede presión? Por que non propoñemos que nos 100 primeiros días, como dixo Mariano Rajoy que vai facer cando é presidente do goberno, que se comprometan pero con plazos? Sabes o que os folios, como lle chama vostede os acordos do Congreso dos Deputados, non valen para nada. Fagan vostedes presión para iso, e non lle chamen Plan Galicia, que parece ser, xa lle digo, que é un tema que a vostede non lle gusta absolutamente nada e lle provoca reaccións un pouco inexplicables. Bueno, pues eso está no plan estratégico de infraestructuras. Pero está para o 2020, Antón, e tiña que estar para o 2010. Que pena non telo aquí, e que eu tampouco ia traer aquí papéis. É verdade ou non é verdade que ti dixeches que o Atlántico iba a estar para o 2007, estamos no ano 2008. É verdade ou non é verdade que dixeches que iba a estar Galicia conectada coa meseta por AVE no ano 2009. Home, mira, vai a ver como está os tramos. Eu fago esta proposta. Poñámonos todos os partidos de acordo, porque xa aprobou o Congreso dos Deputados, para que se cumplan as infraestructuras, e chamémoslle como queiran. E fago outra proposta tamén. Por que o BNG non fai forza aquí e fai a forza que di que vai ter en Madrid para que Zapatero lle dé a Galicia os 500 millóns de euros que se está aforrando cada ano, que pon no presuposto e despois non gasta? Son 2.000 millóns de euros. E fago outra proposta, señor Quintana, que vayan para a lei de dependencia, que ata agora unha lei de papel nada máis, porque está en vigor desde o ano 2007, e, home, se quere tamén falamos diso, e supoño que sairá durante o debate. Pero os grandes dependentes, 16.500 en Galicia, están todo menos atendidos. A maioría, a inmensa maioría, e se quere lle toco caso, bastantes casos que coñezo de cerca, están aínda sen valorar.
pídalle esos 2.000 millóns de pesetas que Zapatero puso no orzamento de Galicia dos cales, presumiu e que despois non se gastaron, e dedíqueos á lei de dependencia, sei que é unha proposta útil para os galegos. Digo eu, vamos, por facer propostas que leven a alguna parte. E demóstreme a súa capacidade de decisión. Se que vostede me demostra capacidade de decisión, eu ya recoñezo sin ningún problema, pero que a toda agora non está sendo así, perdone que yo diga. Bueno, vamos a para Lorenzo Quintana para que responda isto concretamente e despois Antón Louro. É tan útil a proposta que eu a tomo agora mesmo, non? Pero volvo a decir outra cousa. A oportunidade que lle queda aos galegos e as galegas é que o BNG sexa decisivo en Madrid. O Partido Popular é evidente que non vai a gobernar. Están convencidos de que non van a gobernar, tanto é así que non se atreven ni siquiera a prometer vamos a facer isto, dicen o BNG, oi, a ver se ha desnegociado isto. Pois tomamos inmediatamente o reto, nós o facemos noso e efectivamente, se o BNG é decisivo en Madrid, cuestións como as que decía o señor Rueda estarán encima da mesa e ademais será o único xeito de que estén, non? Pero usted antes plantexaba algo que me parece moi importante, non? E é en que medida os resultados do próximo día 9 poden influir para que Galiza teña un estatuto de nación, non? E eu creo que sí que influyen moito. Inda que o estatuto de nación é fundamentalmente un proceso de Galiza que temos que facer as forzas políticas galegas aquí, é evidente tamén que hai unha parte e un componente en todo o proceso de ámbito estatal que acaba por ser determinante. E unha vez máis, eu creo que se Galiza non ten unha posición determinante na política de Estado, vai ser moi difícil que Galiza acabe tendo un estatuto de nación. E eu creo que sería importante que tuvera por dúas razóns. Primeiro, porque teríamos novos instrumentos para xenerar benestar para os cidadáns. Moitas veces cando falamos de estatuto de nación, dice, bueno, pero isto para que sirve? Pois sirve para que teñamos aquí instrumentos para xerar emprego, para que teñamos uns mellores servizos públicos, para que podamos xestionar en daqui o salvamento marítimo, o tráfico, para eso sirve o Estatuto de Nación. Pero cuidado, cuidado, que o Estatuto de Nación ten que servir tamén para outra cousa moi importante. E ten que servir sobre todo para que Galiza, en termos constitucionais, teña o mesmo estatus que Euskadi e que Cataluña. Eu creo que sería bo que as outras forzas políticas, porque o BNG todo o mundo sabe que está a favor deso, pero as outras forzas políticas sería bo que os cidadáns superan si están dispostas a aprobar non só aquí en Galiza, senón tamén ali en Madrid un estatuto para Galiza como que pode ter agora xa aprobado Cataluña, porque se non é así Galiza vai quedar por detrás de Cataluña. De momento estamos ao mesmo nivel en termos constitucionais, pero se finalmente non temos un estatuto desa mesma categoría quedaríamos por detrás, e iso vámoslo decidir tamén o próximo día 9. Por iso é tan importante que Galiza conte con capacidade de decisión en Madrid a través do Bloque Nacionalista Galego. Antón Louro. Sí, eu como isto vai de facer propostas, eu vou facer 3 propostas e espero que o Partido Popular lle gusten. Primeiro, que nos próximos 4 anos o salario mínimo interprofesional, que é aquel que pode marcar o goberno, alcance os 800 euros mensuales. Outra proposta, que as pensións mínimas alcancen os 850 euros mensuales cando hai cargas familiares, cando hai un cónyuge a cargo, ou os 750 euros cando é unha sola persona. Por lo tanto, son 2 propostas de carácter social. E unha terceira proposta de carácter social, que eu non sei se lle gustará ao Partido Popular, pero sería moi importante que lle gustara. É dicir, desenvolver o estatuto dos traballadores autónomos que afecta en este país a 3,5 millóns de traballadores autónomos. Son propostas de carácter social. E logo, nós, señor Rueda, en relación con Galicia, o que queremos é seguir mantendo o ritmo inversor que se está levando adiante nos últimos 3 anos. Si somos capaces de manter ese ritmo inversor, e eso sí sería un compromiso, un proyecto de Estado, donde as 3 forzas políticas aboguen no Congreso dos Diputados por eso, en 5, 6, 7 anos, Galicia materializa un proceso de modernización que non ten precedentes na nosa historia e situaría a Galicia en moi boa posición para todo o século no que estamos, para todo o século XXI. Por certo, Galicia entrou con mal pé no século XX, entramos con bo pé no século XXI, salvando o desastre do Prestige, lamentablemente xestionado por vostedes. Pero unha vez superado ese tranco, Galicia ten en marcha moitas cousas que van a garantizar o seu futuro. E miren unha cousa, falaba o señor Quintana de crecimento económico. Os últimos 4 anos son 4 anos de crecimento económico en España.
Crecemos a unha media do 3,8%. Son 4 anos tamén de crecimento do empleo. Terminamos a legislatura creando 3 millóns de empleos. E en Galicia, por primeira vez na historia, estamos crecendo por encima da media española. Cerramos o ano 2007 crecendo a un 4%. Cerramos o ano 2007 creando emprego por encima da media española. Por lo tanto, as cousas están cambiando dunha maneira sustantiva en Galicia. Saben por qué? Porque hai alguén que está movendo as pezas e está as poñendo no seu sitio. E iso, cando se fai ben, dá resultados positivos para o país. Sí, eu estou convencido de que Mariano Rajoy o 9 de marzo, despois do 9 de marzo, vai ser o presidente do goberno. Outra cousa é que o señor Quintana, que nos venga a decir aquí xa, é que o que venega que non conte o goberno de España do Partido Popular cando gane. Iso é o seu concepto de voto útil. Iso é máis ben o que eu entendo do que me está dicindo o señor Quintana. Ora, alá vostede. Señor Louro, eu desde logo estou disposto o Partido Popular está disposto a aceptar calquera proposta que supoña unha mellora dos autónomos, dos traballadores que menos teñen, de todo o que a vostedes se lle ocurra, pero que como vamos a decir que non? Cada partido terá o seu programa. Agora, a mí o que me fai gracia é que nos fale aquí, mire, xa está ben das cifras macroeconómicas, e que as cifras macroeconómicas, como se suele decir, as cargo demo, e valen po que valen, e ao final, aquí o que importa é... que lle gustan as cifras macroeconómicas, gustan de que sean cativas, que sean malas? No, a mí o que me gusta é que me fale do que sinte a xente que está na rúa, e supoño que vostede, igual que a min, estará na rúa, ir ao mercado, e fale con calquera, e que non me fale de que... Mire, Galicia crecerá máis que a media de España, de acordo, pero os galegos non están pasando ben, hai un montón de xente que non chega ao final de mes para pagar hipoteca, está absolutamente afogado pola suba das hipotecas, non lle chegan os cartos para pagar a cesta da compra, hai que ver o que subiron os produtos básicos, moi por debaixo dos salarios. Home, fale diso tamén e dé algunha proposta para iso, porque o que non se pode decir, dice, no, Galicia está medrando, non hai absolutamente ningún problema, estamos mellor que nunca, a xente ao final se queixa de vicio, e con darlle 400 euros, eso sí se nos votan, é suficiente, e hai que facer propostas mirando en que estamos tan ben, que a ver se estamos ainda mellor, e que quen diga que está mal, é que yo di todo o mundo, entón non se vai en unha parte. Eu lle digo de verdade, e xa digo, volvamos ás propostas, oiga, nos propoñemos que o 60% da xente, a partir do 9 de marzo, non terá que facer a declaración da renta, o cal supoñe meter moitos miles de millóns de euros no mercado do consumo final para que a xente salga un pouco da presión que ten agora mesmo. Señor Louro, que o están pasando moi mal, que vostedes siguen con esas frases de que Galicia xoga na Champions de Economía, temos un plus de resistencia, pero a xente da rúa no día a día non está pasando nada ben, e non pasa nada por recoñecelo, e a partir de empezar a solucionalo, porque claro, que non recoñece un problema, como vai a solucionalo? Que desconexión teñen vostedes da realidade para que ahora me siga falando de cifras macroeconómicas, de que todos estamos ben? Pois oiga, mire, así seguiremos, o malo é que eso vai moi por... hai unha distancia enorme entre o que vostedes anuncian e o que pensa a xente. E xa lle digo, a crisis económica non ten nin paz nin nais. Eu quería darlle un último turno para pechar a rolda en Xo Quintana antes de marchar a publicidade. Bueno, eu creo que é moi bo preocuparse dos problemas da xente da rúa, para eso, ademais de uns estados responsables políticos, efectivamente hai moita xente que lle costa chegar a final de mes e pagar a súa hipoteca. Bueno, algúns, ademais de costarlle chegar a final de mes por pagar a hipoteca, teñen aínda máis problemas porque compraron un piso protegido e algún desaprensivo meteulle por encima pagos indebidos e ilegais, co cal aínda lle crean máis problemas económicos a algunha xente. Deses problemas tamén hai en Galiza e, por desgracia, os estamos vendo todos os días. Creo que ante unha nova situación económica non vale nin cruzarse de brazos e decir aquí non pasa nada, nin tampouco apuntarse ao catastrofismo, como se isto fora a romper pasado mañá. Eu creo que é necesario apostar pola economía productiva. Eu fixen antes unha proposta para un sector productivo galego moi importante. Gostaríame que as dúas forzas políticas dixeran se realmente están dispostas a apoiar a construcción naval, que pode xerar emprego e riqueza nun momento de crisis económica. Eu creo que nun momento de nova situación económica é necesario afortalar os dereitos individuais e os dereitos colectivos. Antes se mencionou toda unha serie de leixes moi importantes. Creo que sería importante tamén ter en conta, en un momento como este, facer un apoio claro e decidido para o acceso da xente máis desfavorecida á vivenda, como se está facendo en Galiza a través da Consellería de Vivenda, e que é necesario agora tamén multiplicar esforzos para que dende Madrid se teñan en conta os esforzos que aquí se están facendo e se financie. E é necesario, sobre todo, nun momento de crisis, ou como se lle queira chamar, asegurar a cobertura dos servizos sociais, dos servizos de benestar. En ese sentido, en Galiza estáse a crear o sistema galego de benestar, pero precisamos ser decisivos en Madrid para que ese sistema galego de benestar teña
a financiación xusta, a que precise. Seguiremos falando de todos estes puntos, ainda quedan varios asuntos importantes para Galiza nestas eleccións xerais dos que falar. Volvemos nos minutos. Deixábamos o debate falando da situación económica que efectivamente, segundo todas as enquisas, todos os barómetros, ocupa este asunto da situación económica o primeiro posto nas preocupacións dos cidadáns. Eu quería preguntarlle aos nosos convidados que estrategias van seguir os partidos políticos para garantir un ritmo de crecemento que permita a creación de emprego, que ao fin e ao cabo, situación económica, emprego, esas son unidas as preocupacións dos cidadáns en primeiro lugar, non? Sí, xusto. Vamos a ver, a situación económica en España, é dicir, eu teño un dato aquí ahora donde me din que a España acabou o ano 2007 crecendo ao 3,8 e un país tan potente económicamente como Estados Unidos pois creceu ao 0,6. Por qué? Porque en Estados Unidos hai unha situación económica de crisis. En España hai en este momento unha situación económica de desaceleración económica derivada de dous factores externos á economía española, como é o precio do petróleo, que alcanza os 100 dólares, e como é o precio dos cereales no mercado mundial. Ben, dous factores externos á economía española, e isto genera unha inflación que supera un pouco o 4%. 4% de inflación. No ano 2001, no ano 2002, gobernando o Partido Popular, hubo índices de inflación parecidos a isto, en torno ao 4%. O Partido Popular, daquela, o seu ministro de Economía, o señor Rato, decía que era unha turbulencia, que era un reaxuste menor. Pois ben, daquela crecíase ao 3,2, ou perdón, ao 2,9, creo. Pois con un 2,9 de crecimento e con unha inflación en torno a 4% non lle daban importancia, porque era un dato coyuntural, e tiñan razón. Pois ben, agora estamos nunha situación coyuntural e o Partido Popular, en vez de falar sensatamente, en vez de falar de desaceleración económica, en vez de falar de preocupación, o que fai é alarmar, meter medo. En esta legislatura falaron moito de que España se rompía, de que a familia se rompía, de que todo se estropeaba en España, e que a economía ia ser un desastre. Pois ben, felizmente equivocáronse. E agora están outra vez con este fenómeno, asustando a xente, metendo medo a xente, creando desconfianza, cando non hai razón ninguna para esa desconfianza, porque a economía española hoxe está moito máis sólida, moito máis solvente, que no ano 2004, cando eles gobernaban, cando eles deixaron a economía. En todo caso, hai que decir que no ano 2004 a renta per cápita eran 18.000 euros e hoxe estamos en 23.000 euros. Daquela traballaban 17 millóns de ciudadanos en España, hoxe traballan 20 millóns de ciudadanos en España. Daquela había un déficit e hoxe hai un superávit. Daquela había un crecimento menor e hoxe hai un crecimento maior. Por lo tanto, a situación da economía española é para preocuparse e ocuparse, pero hai instrumentos desde o goberno para que calquer problema económico non impacte nas persoas, non impacte nas familias. Non sei quen quere continuar, Alfonso Rueda mesmo. Sí, bueno, pois, que máis do mesmo, señor Louro. Xa sabemos que para vostedes nunca hai haber crisis e hai que chamarlle desaceleración económica, conxuntura desfavorable, se tiña aquí unha relación... Como que era, señor Rueda, si no, pero miros datos. Todo menos crisis, señor Louro, pero que eu volvo a insistir, de verdade, ademais eu digo sin ningún tipo de actitude, que eu ademais estou seguro que vostede ten que salir á rúa, pero terá que falar coa xente, que eu, a xente, di o que di, oiga, estou pasando moito peor, teño menos cartos, xa non me chego o soldo, todo está subindo moitísimo, e bueno, o señor Touriño que siga dicindo que estamos xogando na Champions, e vostedes sigan dicindo que crecemos un montón, e que a culpa teñen os cereales, ou a ten Estados Unidos, ao final a xente o que ve é que dende logo ten moitísimos máis problemas dos que tiña antes, e eu, insisto, é que mentre non se recoñece un problema, é moi difícil poñerse a solucionarlo. É o que están facendo vostedes, aquí ao final se empeñaron en negar a maior, e se a xente está pasando mal, ao final haberá que decir que é problema da xente, que non se acostume, claro, que a xente se empeña en ter un piso en propiedade, se pode, se empeña en aspirar a ganar un pouquiño máis, en ter un maior nivel de vida, e non ten por qué, xa lle digo, salgo un pouco máis á rúa, falen vostedes máis coa xente e interesen do que está pasando de verdade, e se quere tamén lle falo de enquisas, mire enquisa de confianza empresarial, mire enquisa de confianza do consumidor, mire todas as cifras que están dicindo hai tempo
que as cousas non van ben. O señor Solbes, cando presentou os orzamentos para este ano 2008, en setembro de 2007, dixo que a situación se iba a empezar a endereitar antes de que rematara o ano 2007. Xa sabemos que o señor Solbes, a pesar de que era o seu ministro estrela hasta que xa se empezou a ver o que había, moita credibilidade non ten a día de hoxe, pero bueno, é o ministro de Economía e se nos di que según ele, en decembro se iba a estar todo arreglado, estamos en febreiro e creo que os signos son cada vez máis alarmantes. E a mí o que me preocupa de verdade, menos mal que a partir do 9 de marzo xa non se van a ocupar de resolver estes temas, terá que coller as riendas o Partido Popular, pero o que me preocupa de verdade é que ao final non estábamos tan mal se vostedes hubieran recoñecido hai tempo que algo había que facer. Agora, levan meses e meses e meses dicindo que non hai de que preocuparse e a xente que se queixa de vicio e a ver se paran xa de queixarse que xa está ben. O malo é que esa xente son moitos millóns de españois e moitos millóns de galegos tamén que din que a cousa non vai ben realmente e que esperaban algo máis dos que ahora lles están gobernando. Pero bueno, a partir do 9 de marzo esperemos que a cousa se empece a arranxar. Por entrar en medidas concretas e algunha das xa anunciadas nesta precampaña electoral fala de rebaixas de impostos, eu quería preguntar, ten sentido apostar polas rebaixas de impostos cando hai pezas do estado do benestar, como por exemplo a vivenda, que aínda non están satisfeitas? Eu creo que o primeiro que temos que ter claro, podemos chamar como que iramos, non? Pero crisis, desaceleración, como sea. O certo é que estamos nun novo ciclo económico, non? E non para ben, Creo que non resolve nada apuntarse ao catastrofismo e ao alarmismo, non? O que temos é que ir artellando solucións viables, solucións posibles para paliar a situación, non? E eu creo que ademais é normal que os galegos estén preocupados porque cando hai un proceso de crisis económica no Estado, quen acaba pagando a peor parte sempre Galiza. Lembramos todos a crisis dos 80 e o proceso de reconversión industrial que foi consustancial àquela crisis e o que tuvo que pagar Galiza naquel momento. E eu creo que esa é outra razón para que nestas eleccións Galiza salga con maior capacidade de decisión en Madrid, para que cando se empecen a tomar decisións se tomen pensando en Galiza, tendo en conta a Galiza e que non acabe Galiza relegada e pagando a peor parte. En ese sentido, creo que en este momento que me falta responsabilidade, non fan falta medidas coyunturais e moito menos medidas electoralistas. Non fai falta, ninguna falta, apostarse ao catastrofismo, como está facendo o Partido Popular e ao mesmo tempo dicindo que aquí non vai pagar nadie impostos, porque ademais o Partido Popular sabe que eso non é posible. Non creo que sexa este o momento para andar repartindo cheques polas portas, repartindo 400 euros. Non son esas as solucións. As solucións por onde teñen que vir ante un momento como este? Pois por apuntalar e apoiar a economía productiva. Aquí en Galiza vainos a vida neso. Ahora que vai haber recesión económica, pois que podamos apostar por aqueles sectores que están demostrando que teñen unha gran capacidade de internacionalización, unha gran capacidade de avance, como é o sector naval. Eu fixen antes unha proposta, espero que as outras forzas políticas se podan pronunciar sobre ela. Apoiar o sector primario. En Galiza temos grandes posibilidades no sector primario se se teñen en conta e se o sector pesqueiro ou o medio rural non siguen xogando un papel totalmente secundario dentro da estrutura estatal. Eu penso que este é o momento para apostar pola innovación, porque a innovación é a base da competitividade da empresa galega. En Galiza, dende a Xunta de Galiza, dende a Consellería de Industria e Innovación, estáse facendo unha aposta importantísima neso, pero precisamos tamén que o Estado actúe en consonancia e en correlación co que aquí estamos a facer. Unha vez máis, temos que ser decisivos en Madrid, e eu creo que é necesario, ante un momento de crisis, ou chámese como se queira, procurar protexer os máis desprotexidos, os que menos recursos teñen, e para iso é necesario apuntalar e afortalar o sistema público de benestar. E iso, dende logo, é o que queremos facer. Antes de continuar por aí, economía productiva, sector primario, dende o Partido Popular e o Partido Socialista, por que liña apostan a hora de facerlle fronte a esa nova situación económica que temos por diante? Pois mire, pola seriedade, o señor Quintana, bueno, pues, el dirá que non é posible. O Partido Popular baixou nos anos que estivo gobernando en España un 11% de medios impostos, e ainda así España medrou, e que eso non o pode negar ninguén. Co caso, señor Quintana, vostede dirá que non, pero mire, é posible, que quere que lle diga, e os feitos me remito. En todo caso, a mí faime gracia que diga agora que efectivamente hai crisis, pois vostede votou a favor uns orzamentos da Xunta onde o teórico número 1
do goberno galego, o señor Touriño, bueno, pois dixo que eran uns presupostos expansionistas porque Galicia iba moi ben e non había motivos para preocupación, eran uns presupostos, xa digo, para un bo clima económico, para unha Galicia que xogaba na Champions e que non tiña ningún motivo para recelar de que houbera crisis económica. 2 meses despois sabemos como estamos. Mire, eu respondo do naval, non hai ningún problema, pero eu non teño que, por suposto que queremos que o sector galego naval sexa productivo, pero teño que decir aquí o representante do Partido Socialista que foi o señor Zapatero que dixo Andalucía todo e Galicia totalmente ao marxen, e que as cousas son así, e vostedes, insisto, aquí en Galicia gobernan con eles, terá máis intercomunicación que nós, supoño, non? Aunque despois, home, un ve o día a día e empeza a entender que vostede me faga pregunta a mí ao mesmo nivel que yo fai o Partido Socialista. Antón Louro. Sí, o goberno de España e o goberno de Galicia, Zapatero con Solbes en economía gobernou os últimos 4 anos e eu creo que gobernou a plena satisfacción, e en Galicia igual. Os datos, os indicadores pono todo de manifesto, e ahora vivimos unha situación coyuntural donde os informes do Banco de España din con claridade que a partir da primavera pois o dato inflacionario empezará a remitir e polo tanto irá todo á senda na que estaba. O goberno de España e o goberno de Galicia apostan seriamente por sustituir o modelo económico que tiña o Partido Popular fundamentado en salarios baixos e precarios e postos de traballo precarios por introducir o que é a innovación, o que é o desarrollo tecnolóxico e o que é a competitividade en base á investigación, á innovación e ao desarrollo tecnolóxico. E iso empeza a dar resultados. Certo é que estas políticas teñen un recorrido, teñen un tempo, pero empeza a dar resultados en España e en Galicia, en España e en Galicia. E hai que decir, señor Rueda, mire, o que está pasando en España en este momento é que estamos crecendo punto e cuarto por encima dos países da zona euro. E eu creo que ao Partido Popular non lle gusta que isto sucede. O Partido Popular o que lle gustaría é que isto fora unha gran catástrofe e que, canto peor millor, para que eles se fora dada. Somos conscientes de que hai un proceso de desaceleración. Somos conscientes de que hai xente que ten dificultades. Pero hoxe a economía española está en condicións para amortiguar todos esos problemas. E o goberno de España xa empezou a tomar as primeiras medidas que seguirá tomando nos próximos meses. E mire unha cousa, se eu teño que escoller, e estou convencido que a gran maioría dos galegos e das galegas, entre que dirixa a economía un señor sensato, moi sensato, como Pedro Solbes, e un tiburón como Pizarro, a verdade é que eu quédome con Pedro Solbes. E estou seguro que a gran maioría dos galegos e das galegas tamén. Sabe por qué? Porque un é un home dedicado á vida pública desde sempre e outro é un home que é un tiburón dos negocios desde sempre. Perdón, un momento, señor López, vostede se dá conta de que toda a súa alternativa económica do Partido Socialista se basea en desprestixiar a Pizarro? Eu nunca lle escoitei ninguna proposta, nin o señor Zapatero nin a vostede hoxe para decir que vai facer España e Galicia para salir dunha crise económica que xa sabemos que non existe. Señor Rueda, son un pouco máis serios, de verdade. O señor Pizarro lle anda a vostedes 400 euros. Con toda non sei se vostede o sabe. En cambio, a xente que non fai a declaración porque non chega nin a eso, esa se vai quedar sin os 400 euros. Pero o señor Pizarro vai nos coller, igual que o señor Botín. O sea que non me falen. Sean vostedes serios, se fagan propostas serias, de verdade. Con toda seriedade, o señor Pizarro que nos dá medo e temor, porque resulta que o sistema público de pensións que temos en España non lle gusta, e el ten un modelo que pretende traer de Chile, promovido e impulsado no seu día por General Pinochet, que di que é un sistema de pensións que dá moi bon resultado. Se xa vostede serio, de verdade. Son serio. Son declaracións do señor Pizarro. Moi ben, de acordo. Vamos a seguir avanzando. Esta legislatura caracterizouse pola aprobación de varias leis de contido social, pero hai áreas como vivenda, sanidade e os servicios sociais que dependen da comunidade galega nas que aínda nos queda camiño para andar. Que poden achegar os resultados do 9 de marzo para facer que estas áreas das que falo sexan aplicadas de forma universal e de forma eficiente como dereitos sociais? Sí, é certo que di vostede, nesta legislatura pois é a legislatura de novos dereitos sociales e de novos dereitos cívicos. A lei de igualdade entre homens e mulleres é unha lei pois que nos vai abrir as mesmas oportunidades a uns que a outros. A lei de atención ás persoas dependientes é unha lei que vai
a dar soporte ao que é o cuarto pilar do Estado de Benestar. E en materia de vivienda, o Goberno de España, en cooperación cas comunidades autónomas, está poñendo plans de vivienda e vanse a construir nos próximos 10 anos 1.500.000 viviendas, 900.000 precio tasado, 600.000 para alquiler. Ese é un plan que ten o Goberno de España e que se vai a materializar en cooperación cas comunidades autónomas. E aparte disso, pois o Goberno de España puxo máis medidas, como é os 210 euros para que unha persona poda alquilar unha vivienda e, por lo tanto, iniciar o seu proxecto de vida. Hai múltiples medidas do Goberno de España que empezan a dar luz e a dar horizontes satisfactorios ao problema da vivienda en España. O problema da vivienda que ten o seu orixen en 8 anos de goberno do Partido Popular en España e 16 anos de goberno do Partido Popular en Galicia. Anxo Quintana, por exemplo. Sí. Bueno, teño que decir a este respecto que efectivamente en esta legislatura sacáronse adiante e aprobáronse leixes para afianzar dereitos individuais das persoas, dereitos civis, creo que moi importantes, e tamén para o recoñecemento de dereitos universais fundamentais para o estado de benestar, ¿no? En todas elas estivo o BNG, en todas elas o BNG aportou, penso que cuestións positivas que dentro da nosa humildade penso que serviron para, na medida do posible, mellorar a proposta. E seguiremos facendo, o BNG sempre estará a favor e apoiando calquer medida progresista como esta. Votamos en falta unha que, ende logo, será unha das nosas propostas na próxima legislatura, e é unha lei para asegurar que a muller pode decidir sobre o seu corpo, que tanto como decidir sobre a súa vida. Nos pensamos que é necesaria a aprobación dunha lei de prazos para o aborto, ¿no? Creo que é unha demanda de igualdade das mulleres, de dereito das mulleres, que lle debemos ás mulleres. E, dende logo, nós que queremos conformar maiorías parlamentarias estables para sustentar gobernos que teñan conciencia social e que apoyen a Galiza, queremos tamén que, de logo, esa maioría parlamentar na que nós queremos formar parte sirva para pôr en marcha unha lei deste estilo. Precisamente en Galiza estamos a pôr en marcha o Sistema Galego de Benestar. O Sistema Galego de Benestar entendido como unha rede pública de centros, de programas, de servizos que teñen como misión atender a xente que máis o precisa, a xente dependente, a xente maior. Recibimos unha situación en este aspecto mala, con unhas tasas de cobertura en residencias para xente maior, en residencias para xente dependente, en prazas para a discapacidade, tremendamente baixa. Estábamos a cola de todo o Estado. Estamos facendo un inmenso esforzo, pero é necesario tamén que nos acompañe o Goberno do Estado. E, entre outras cousas, eu quero facer outra proposta. Non sei cantas van xa nesta tarde, gustaríame que algunha se contestara, non? Penso que os cidadáns teñen dereito a sabelo. No ano 2008 vanse a repartir no Estado 800 millóns para a dependencia. 871. 800, grazas, Antón, por a precisión. Galiza precisa cando menos o 10% deses fondos. Por qué? Pois porque somos o 6% da poboación, pero en Galiza a poboación está asentada en 35.000 núcleos de poboación. Dos 60.000 núcleos que hai en todo o Estado, 35.000 están en Galiza. E, por lo tanto, pôr en marcha servizos de benestar en Galiza costa máis que no resto do Estado, bastante máis, e por eso temos que ter ese suplemento ata o 10% para conseguir apuntalar o sistema galego de benestar. Eu espero que todas as forzas políticas galegas apoyen que Galiza poda ter un acceso cando menos ao 10% deses fondos. Eu queria decir, en Galicia efectivamente hai un problema de vivenda, está claro, pero, Antón, a culpa como todo é do PP, é que solucións non hai, botar a culpa ao PP. Eu quero dicirche unha cousa, cando o Partido Popular saleu da Xunta, o precio de vivenda en Galicia era o terceiro máis barato de toda España, agora é o segundo máis caro. O mellor tamén é culpa ao PP, e estudo 2 anos e medio, casi 3, vos aí non tedes que facer absolutamente nada. Lei de igualdade, lei elitista, absolutamente. Podedes fachendar moitísimo de leo, que vos digo é que serviu, primeiro, para decir para os consellos de administración das empresas que encima están incumplindo. Eu creo que eso a muller normal non lle avanza demasiado decir que ten que haber igualdade nos consellos de administración, e iso que di a lei basicamente. E despois, home, eu o que vos pediría é que predicades co exemplo. Haberá igualdade ou paridade
entre conselleiros e conselleiras ou entre ministros e ministras, pero despois nos cargos medios da Xunta ali siga habendo unha maioría masculina aplastante, co cal, home, son un pouco hipocresía o que non credes na lei, os xa me explicaredes. En todo caso, de verdad, medidas efectivas para que as mulleres pois acabe esa gran diferencia que hai. Todavía as mulleres siguen cobrando menos que os homes para os mesmos traballos, esa lei non consigo absolutamente nada. Todavía as mulleres teñen moito máis precariedade no emprego que os homes, esa lei non fixo absolutamente nada. Eso sí, cousas de fachenda que despois non se cumplen bastantes. E por último, señor Quintana, sabe eso que vostedes xa non dide falar de proposta, eu fixo unha proposta, consiga vostedes esos 2.000 millóns de euros que debe Zapatero a Galicia, que presuposta e non gasta, para atender a xente que ahora mesmo xa tiña que estar cobrando a lei de dependencia e que non está cobrando. Eso sabe eso que esa proposta tampouco lle fai moita gracia, e me fala de centros de día, sabe eso que tampouco me fala de escolas, porque entonces me tería que explicar por que vostede anunciou 106 que tenían que estar funcionando, a día de hoxe non ten nin a quinta parte. O mellor é que non lle dan os cartos dentro do Partido Socialista. Oiga, pois, arréglense que, insisto, están gobernando xuntos, se nota moi pouco. Ben, temos que ir rematando este debate, este programa especial. Boas noites aos tres. Temos que rematar, non hai tempo para máis xa. De feito, imos pasado o tempo inicialmente previsto. Moitas gracias, como decía, aos tres. Boas noites. E como digo, o primeiro programa, o primeiro debate, o primeiro programa especial da Televisión Pública de Galicia neste tempo preelectoral. Nos pola nosa banda volvémonos ver o luns que ven. Pasen boa noite.